Mima, que colas hai no baño. Xa pensei que non chegaba para o comezo da película. Tranqui, que ainda non empezou. Mellor. Bueno, e que tal todo? Puf. Nun momento moi complicado, a verdade. É iso? Pois que vi unha experiencia moi dura, que me fixo replantexar un montón de cousas. Sí? Estive no hospital. Que dis? Sí. E deime de conta de que a vida che pode cambiar nun momento. Non somos nada. A incerteza, a dor, o medo. Ver esas doutores, eses enfermeiros queimados, desganados, centos de persoas apiñadas, coa mirada perdida e sen saber o que vai pasar con eles. Pero, meu Deus, que che pasou? Torcín o nocello. Joder, Manola, que susto me deches, tía. Que susto. Tivéronme 8 horas e media agardando en urxencias. E cando me chaman para facerme a radiografía ou a placa, ou como sexa que se chame iso, sabes que? Que? Pois que estaba eu mirando para ese trebello de raios que se parece a unha grúa pequena dunha película de ciencia ficción, sabes? Sí. Cun brazo que se move e unha plataforma onde te tumban para facerche a radiografía do pé. E sabes que pensei? Que pensaches? Pois que debía de valer unha pasta. Sabe Deus cantos miles de euros. Pero a ti que che máis che ten iso? Pois que se chirme é carísimo, chicha. E nese hospital hai centos de persoas traballando cun soldo de merda e botando horas extra. Centos de enfermos agardando horas e horas nun sistema colapsado. E mentres, os putos corruptos dos políticos gastando do noso diñeiro en putas e cocaína. Bueno, aí tes toda a razón. Entón pensei que estaba tirando a miña vida pola borda. Nunha sociedade absurda que obviamente non funciona. Cun traballo de merda, gañando 2 pesos. Porque meus pais se empeñaron en que estudara unha carreira con futuro, en vez de facer o que eu realmente quería. Pero ti que querías facer? Ser xogadora profesional de ping-pong. Ah. Pois iso, acabouse. A partir de agora vou facer o que eu quero realmente. Vou probar o que nunca me atrevín a probar, facer o que nunca me atrevín a facer. Vou disfrutar da vida e dos seus praceres. Carpe diem. Bueno, iso soa ben. Así que empecé a fumar. Que? Sí, mareime, case vomito. Pero estou segura que cun pouco de práctica que me podo acabar acostumando. Iso é unha gilipollez, Manola. Para que queres comezar a fumar agora? Pois porque de nena había esas actrices que fumaban, que se vían tan sofisticadas, Ava Gardner, Marlene Dietrich. E penso probar a cocaína tamén. Que? Sí, non sei onde se compra, pero penso probala. Perdoa. Sí. Ti non saberás onde podo conseguir un pouco de cocaína, verdade? Manola! Que? Esta moza ten pinta de consumir. Ti estás segura do que torceche foi o tobillo e non o cerebro? Perdoa, Me cago na puta, nena. Como estás? Que estou farta, chicha. Estou farta de seguir os ditados dunha sociedade que nos cuadricula mentras uns poucos se pegan a boa vida. E vou botarlle un polvo a Paco. Paco? Paco, o teu compañero de traballo? Sí. Mañá, cando chegue á oficina, penso entrar pola porta e vou ir dereitiño ao seu despacho. E penso dicirlle, Paquiño, tiñoche ganas. Desde o primeiro día que te vin entrando pola porta da xestora. Manola. Quero que me poñas contra a parede. Manola! Que? Paco é homosexual. Non pode ser. Sí. Leva casado co seu marido dende fai 6 anos. Ven moito pola tenda. Puta sociedade. Miramos a película tranquilas e logo vamos tomar un café e seguimos falando. Sí, eu vou tomar un whisky. Sí, o que queiras. O Clube dos Poetas Mortos. Peliculón, E cunha mensaxe moi potente. Carpe diem. Pero o rapaz non se suicidaba ao final. Sí. Iso sí.